sempre digo o mesmo, máis do que lles vamos a enseñarnos a eles, seguramente aprendemos nós tamén moito, sempre hai ese continuo intercambio cultural e gastronómico, porque realmente teñen moito que enseñarnos tamén, xa só a variedade, é un país moi grande, non sempre son o primeiro en defender os produtos de Galicia, sempre vou con eles a morte onde vaya, pero nunca pecho os ollos aos produtos que pode haber de fora, e sí que poden enriquecer moito a nosa gastronomía, así que tanto para eles como para nós.